O Salnés segue poñendo foco na desestacionalización turística, un obxectivo no que a Mancomunidade leva anos traballando, co obxectivo de seguir deseñando a estrategia para atraer visitantes fora da tempada alta. O organismo comarcal organiza o vindeiro luns un foro turístico centrado neste reto. Xa fai anos que vimos insistindo, sobre todo nestes últimos anos, cada vez máis traballamos precisamente para que a desestacionalización pois poida traernos os resultados dese movimento económico que dicía antes tan importante para a comarca, non? E, polo tanto, ese benestar para todos os veciños e para todas as veciñas. O programa da xornada divídese en 4 mesas con 4 produtos clave para a comarca para a desestacionalización turística, todas elas compostas por voces autorizadas a distintos niveis. As dúas primeiras, Xacobeo 2027 e Turismo Deportivo. Xacobeo 2027, evidentemente, é un recurso estratégico. Esta comarca pois vai medrando pese a non ser camiño oficial, ser unha variante espiritual. Esa variante espiritual está posicionada entre os principais camiños de Santiago, paradóxicamente. A mesa número 2 fala de turismo deportivo. O turismo deportivo é un recurso interesantísimo. Hai pois actividades deportivas que moven gran cantidad de xente. Entón, pois, bueno, esta comarca tamén ten uns recursos moi potentes a nivel de turismo, a nivel de desestacionalización a través do turismo deportivo. Completan o foro outras 2 mesas sobre turismo náutico e enogastronomía. Falamos do turismo náutico, levamos anos traballando pois coa peregrinación a vela dende o norte de Europa. É un dos obxectivos estratégicos que temos, porque somos conscientes de que temos unhas das rías, unhas dos mares máis navegables do mundo, e entendemos que iso ten moito camiño aínda por desenvolver. Entón é un recurso tremendamente interesante. E despois a cuarta mesa é enogastronomía. Bueno, pouco temos que decir de enogastronomía cando é pois dos aspectos que máis se valoran por cada un dos visitantes que veñen aquí. O Foro de Turismo vaise celebrar no Náutico de Sanxenxo. A xornada rematará cunha experiencia singular, Lanceata, unha viaxe teatralizada pola historia e os segredos da lanzada. La creación de esta actividad viene precisamente para potenciar este recurso turístico que tenemos, pero todavía creo que nos quedan cosas por saber de la lanzada, y le quedan cosas por saber a guías, a hoteleros, a responsables de información turística. Entonces vamos a crear esta actividad especialmente para ellos y para gente también incluso del entorno de la comarca, ¿no? Conducido polo xornalista Pedro Piqueras, está destinado a profesionais do sector. Hai habilitadas 80 prazas, a metade delas xa foron cubertas.